Pechamos as portas, os portas non che nos importa. Guapos que saian na súa postal, deseñada pola multinacional. A cultura da rúa non é un efecto casual. Non podemos esquecernos de onde ven o percal. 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 Se cadra ti nun casting faz todo posible por dar la No se nota. cadras esa verdade, o dicio de que o peixe morre pola boca. O pola tocha. Usarate como cobaya de laboratorio. Concursarás, darás. Darás o salto a fama e non decidirás absolutamente. Somos os moitos e moitas traballadores e traballadoras que estamos na rúa. Son as manifestacións que convocou a TIGA en toda Galiza. Son máis de 80.000 persoas a que están a participar en estes momentos. Súa xoia, non te me subas na noria. Que mentes... Tiñamos que ter feito moito antes esta folga xeral. A situación actual di que levamos 2 folgas xerais de menos. Esas casas, debo ser un gran hermano da vida, non me entero de nada. Un marciano contándote unha crónica, isto é crónico. O que non sei nos grandes medios non existe. Menudo chiste. Os ninguéns, ninguneadas, non existe no teu show. Hey yo, Non existe no teu show. hey yo. Contrólame, sométeme. Pon un microchip, pon un microchip. É un éxito total, non? Creo que de maior isto que se recorda aquí na fábrica, a presencia dos traballadores que quixeron entrar foi mínima, tanto na noite como na queda de mañán, e bueno, pois foi un éxito total. O único que hai que lamentar na xornada pois é a carga policial que hubo fai unha hora, non? Sobre as 5 da mañán, que bueno, é unha carga inesperada e a parte irracional de todo. Persiguen os maderos, veña, pétalle fondo bugachá que hoxe non comemos. E unha vez máis tivo que ser o PSOE que non foi capaz de facerlle fronte ao gran capital que sigue a controlar o mundo cas súas políticas neoliberais de sempre, mandando ordes e deberes os gobernos a través do Fondo Monetario Internacional. Aquí se algo fracasou, foi este modelo de capitalismo neoliberal. Un modelo que se basa nunha economía profundamente especulativa que non xenera riqueza, xenera moito lucro. Unha economía especulativa que o que persigue é sacar recursos dos fondos públicos, sacar recursos dos salarios dos traballadores e traballadoras e entregarlas nas mans do capital. Generar unha enorme desigualdade social, generar unha enorme concentración da riqueza cada vez en menos mans. Cultura fana, as persoas libre como vento. Practícase na rúa en movimento. Ou que buscar artistas, Marionetas Para encher maletas de pasta. para encher la parrilla de programas Din que para que plastas. cante alguén debe sempre estar a escoita. Mira que nos non cremos moitas cousas, Pero esta menos. Que sería de nós e non porque o facemos solo para ver a pel de galiña poñerse nos a vez 5 notas. Sonemos como sonemos, a ilusión é donde está a canción e non nos medios nin nos cartos. Podedes ver das 40.000 listas comerciais xa estamos máis que fartos. Hai máis cousas neste mundo que a pasta. Por desgracia todo se basa no peso e lata, papel e chatarra para poñer en marcha maquinaria. A industria non funciona se non traga como Unha traga perras as moedas, as alegrías dos artistas, cos royalties tamén se levan. E de que non estés metido un tanto por cento vai pa Sky. Busco significado de justiza ou pregúntallos da RAE. aquí hai porcentaxe para todo Dios. Non vais a acabar perdendo os dereitos do teu propio. Non teña moi presente a Xunta de Galicia, non teña moi presente o Partido Popular e o PSOE, non teña moi presente o capital. Nós estamos organizativamente e mentalmente preparados para esta batalla e vamos ir hasta o final con ela. Moitas gracias, viva a clase traballadora galega, viva a vida, adiante, a loita continua. Vente de la moto, nos hacemos un John Deere como Heavy Cholo, Milo Moncho. Ven, Tronson, sí, para ver la merda que se está produciendo aquí. Ya hacemos o gama arrancando que es el hundio.